O coronavirus golpea tamén o mundo do deporte. A crise sanitaria mundial obrigou o COI a pospoñer os Xogos Olímpicos ata 2021. Unha nova que, aínda que non sorprendeu a Ana Peleteiro, si lle custou dixerir. A verdade é que é unha noticia, pois iso, que é bastante difícil de dixerir. Non desde que deron a noticia, sino desde que todo isto empezou, esta pandemia empezou a expandirse. Desde o día 1 que nos mandaron quedarnos pechados nas casas para intentar frenar todo o virus, pois xa rondaba na miña cabeza a posibilidade de que aplazaran os xogos ou incluso que os cancelaran. A verdade é que o estrés que provoca esa incertidumbre foi o que peor levei de todo isto. Unha vez xa anunciaron que se aplazaban 2021, pois por fin puiden respirar máis tranquila. Como boa deportista, Peleteiro busca o lado positivo e ve este retraso como unha oportunidade para chegar aínda máis preparada a Toquio 2021. Entonces, o feito de que se cambiaran a 2021 para min pois foi unha boa noticia, porque vou poder cumprir a cuarentena de mellor forma, vou poder estar máis tranquila, sin estrés, sin estar pensando no que me pode prexudicar e que outras compañeras miñas pois están entrenando e eu non. Entonces, pois dentro do malo, que é que che cambian os xogos e que tiñes que cambiar todos os teus planes un ano, pois estou contenta e tomo como algo, como unha oportunidade, pois iso, para poder chegar aos Xogos Olímpicos en mellor forma. Ao fin e ao cabo, tamén corres o risco de poder lesionarte, así non todo é bo, pero tamén tes esa oportunidade de prepararte durante 12 meses máis. Seguirá a adestrar coa mesma forza e paixón que lle pon cada día ao seu traballo e de seguro que en 2021 nos ofrecerá a mellor versión de si mesma para orgullo de todos os barbanzáns. Parece que a cita de Ana Peleteiro nos Xogos Olímpicos se resiste, pero eu sei que vai a chegar e o bo fais esperar, así que toca iso, manter a ilusión durante un ano máis, continuar entrenando máis forte todavía para deixar o nome de Galicia e de España pois non máis alto.